Saudos. O Concello de Ourense vén de publicar unha oferta de emprego fascinante. Busca unha persoa creadora de contido e outros recursos de comunicación digital para a promoción internacional de turismo de Ourense. Os requisitos imprescindibles, así en mayúscula, son un grao en estudos hispánicos, fundamental para a creación de contido, inglés nativo, non sabemos se vale o C2 ou abonda con ter nacido nun país angloparlante, e exíxese tamén un nivel experto en programación, algo tamén fundamental para a creación de contido, así como experiencia profesional en proxectos internacionais mínima de 12 meses. Signifique isto o que signifique, porque todo cambiou en Ourense e o caciquismo e as redes clientelares son cousa do pasado. Gracias a Dios y a las ayudas de la Xunta de Galicia. Todo grazas ao noso amado líder que veu cambialo todo. Hombre, eso no es creíble estadísticamente. Porque, por suposto, esta oferta de traballo non é para unha persoa concreta con nomes e apelidos. Isto aquí xa non pasa. La duda, la duda, la duda. Porque